proxecto como este non nace por casualidade, nace porque se dan as circunstancias e porque se confabulan unha serie de elementos positivos que o fan posible. Eu falaría, entre outras cousas, por exemplo, de que estamos no Concello de Teo e de que Chévere está tratando de poñer en marcha e está poñendo en marcha un proxecto innovador de residencia teatral no Concello. Un proxecto como Cacheiras na Dalcomedy non sería posible para Chévere leválo a cabo se non tivésemos a experiencia previa de ter colaborado con unha consultora como Promove, que nos permite adiantarnos ou enfrentarnos a proxectos en sectores moi diversos, non só co comercio, sino tamén, pois, por exemplo, utilizar o teatro para reforzar políticas de igualdade, o que teñen que ver con políticas de xénero, en temas de emprendemento, en temas de turismo. Isto empezou ca idea de Paloma, da Panería San Xosé, que, bueno, chamounos aos contos locais e queríamos facer unha publicidade diferente do Nadal e como tiñamos o apoio de Chévere, pois apuntámonos. O outro día fomos a ver unha representación de Chévere e encantoume, eu nunca fora ao teatro e me pareceu unha pasada. Entonces foi cando empezaron a falar de que iban a facer isto os comerciantes e tal, e digo, eu tamén quero. Non ir a buscar clientes, sino agradecer aos clientes que tes, cuidalos, mimalos. Que valeu a pena pasar, porque levamos 2 meses traballando isto, e co grupo Chévere, que son os que, bueno, que os están apoiando, e todo eso, quedei tan contenta, E romper tamén o que é a barrera esa de cliente dependienta, que son 50 centímetros, pero que funciona. E para pasalo nos tamén ben, para salir un poquinho tamén da rutina do noso traballo, e que sea algo pois máis divertido. Hola. Eu son María da Floristería e vou cantar esta canción para a miña clientela, para que saiban o traballo e a suor e o empeño que poño cada día. Hoxe aquí van a cantar unha ranchera que, como a mí me gusta moito, decidiron dedicarme. Nos reclamamos, pedimoslle aos comerciantes que nos contaran que lles gustaría transmitir ao seu público, que lles gustaría contar. Porque cada un foi contando as súas experiencias e entón, bueno, houve algunha que, bueno, a de inmobiliar en Noval, esa de tirarse polo chan, que risa, vamos, de jajaja. Me puxen a tarxeta porque non me dou tempo a poñela na senda do teléfono. Nelly, a ver, será esta. Bueno, a verdad que para ser un can mórdeme. En que non me vira o demo. Non fun co meu coche, non tropecei co bordillo, non arrebentei as llantas, digo, que o primeiro día do contrato que me botan fora. Eu repito ás veces que sea carnaval e tal, porque me parece unha maneira de a mente ocupala con algo diferente ao estrés diario. Isto que a xente, polo menos, lle gusta. Hoxe xa estou preguntando a moitísima xente. A ver se é a primeira e que non sea a última. Obrigoume a facer por primeira vez na miña vida de stand-up man, nun monólogo que fixen a partir de historias que me contou Julio. Algo relacionado ca miña vida laboral, ou me supoño que non... me supoño que será iso. Fui a falar cos camareiros que había ali e tal, e máis concretamente con un así pequenote que había así pequeno, tal, de pelo negro e tal, pelo robusto, tiña bon pelo, tal, gafas de pasta, porque me tiña moitas cousas que contar e eu tiña tempo para escutalo, entón casi facíamos un equipo perfecto, non? Eu estaba lendo bar, ele falaba, eu bebía e tal, estas cousas. Estamos superados e súper contentos. Pues a nosotros lo que nos parece interesante de esta iniciativa es que es un poco mezclar la promoción de las ventas de Navidad con implicar un poco a los comerciantes y con una propuesta que sobre todo de imagen es muy curiosa y muy llamativa y atrae un poco a la gente y puede movilizar un poco las ventas navideñas y a la vez ser algo, pues una propuesta completamente distinta a lo que se suele hacer. Hoy me toca hacer de escritora. Mi nombre ficticio de escritora es Violet A. O'Paper. Ela, e voume referir a ela por esa enigmática tatuaxe que levaba marcada na pel en forma de K. Ela, a señora K, permanecía constantemente inmóvil frente a min. Era tan pesada que se necesitaban 2 homes para movela. As súas extremidades eran curtas e afiadas. Poseía unha boca tan grande que lle partía a cara de lado a lado. Pero nunca lle oín pronunciar ni unha soa palabra. Me encanta porque es un ritmo diferente, un proceso diferente, nada que ver con estar en tu estudio de señal, no. Aquí llegas, ves y a solucionar. Solucionar. Escritora
Por exemplo, na panadería coa que se traballa decidimos que podía ser un bo formato o audiovisual e decidimos facer unha película de cine mudo. Pensando que en vez de, se a xente non vai ao teatro, o teatro vai a xente. Isto é unha cousa moi interesante, moi creativa. Como vai tanta xente aos centros comerciais, olvídense deste tipo de comercios e entón así recordamos neles. Él realmente está repetindo compulsivamente unha acción que realmente non nos satisface. A él non lle gusta ninguna canle da televisión, a él o que lle gusta é o feito de facer o zapping. Suficiente de tamaño, sí. Como un grillete, ¿no? Como un grillete del perro, claro. Vexamos agora a ver que pasa se eu lle quito a Farruco, que se chama así, insisto, este mando. A ver, Farruquiño, mira, mírame para aquí. Mira, atende. Mira aquí, home. Mírame, sí, que tal, moi ben. Bueno, vexamos, ele encontrase sen mando, non sabe nin quen yo quitou, nin como perdeu. E vexamos. Outro exemplo de libro. O tail chasing. E que o que estamos descubrindo é que o teatro e a cultura e a creatividade resultan unha ferramenta moi útil para sectores moi diversos e para persoas moi distintas. Montan unha historia que non sei de onde a sacaron e, bueno, cos chirindradas todas que teño na tienda que me están deixando patas arriba, pero o estou pasando genial. Outros morreron de inanición e de frío por dormir e vivir a intemperie. Por suposto, eran inmigrantes. Bueno, e os máis agobiados polas débedas decidiron tirarse do edificio máis alto de Dolmen City. Suicídome! Chamoume moito a atención a participación da xente, a cantidade que houbo e a actuación das miñas compañeiras da perruquería Golán, esa foi impresionante. Se trata de migrar nas asilas, non teñas medo que doa, que maravilla, organizado, planchar e seguida, saber que non te han mancar, que non tira, que todo é un relax, que nada vai ir mal, que para o que sexa que pidas unha cita. A min foi unha experiencia que me gustou moitísimo, vamos. Non sei se realmente vai a ter incidencia na venta dos locales do concello, pero a experiencia me pareceu moi interesante, porque divertime moitísimo, relacionaime con xente que prácticamente non había en todo o ano. A fin de contas, e en resume, pois Cacheiras Nadal Comedy é un agasallo que todos os comerciantes desta zona queren facer a súa clientela como unha maneira de fidelizala. Esperemos que este sexa o comezo dun longo camiño e a ver se para o ano que ven se animan ainda máis ou doutros concellos, aí está a idea. Eu que vendo flores de todas as cores na floristería para vivir ben. Desgraciadamente non entra tanta xente e aquí me quedo tomando café. 3 días para vender, 3 días para vender, 3 días para vender. Namorados e o primeiro, parandais e o segundo, e cos mortos hago 3. 3 días para vender.
per triste